Ola a todos e todas. Neste cuarto vídeo vou mostrar máis ideas para traballar os nosos músculos dende a casa, pero esta vez para persoas con mobilidade reducida. Será o segundo vídeo que dedicamos a este colectivo. Como xa mencionei no primeiro vídeo de mobilidade reducida, hai moitos casos que se engloban nesta definición. Cada un ten que saber, primeiro, onde están as súas limitacións. Por exemplo, podo mover un brazo, as pernas, teño pérdidas de equilibrio, podo mover unha articulación, por exemplo, do ombreiro, un pouquiño, a metade do percorrido, por completo. E segundo, que sempre se pode facer algo. Estar parado non é unha opción. Para a sesión de hoxe precisaremos un espazo de traballo cómodo, ventilado e ordenado. Como vedes ali, unha botella de auga para hidratarnos e unha toalla para limpar o suor. Como vedes ali, uns pesos ou lastres. Eu vou usar dúas botellas de 1 litro cheas de auga. Vos podes usar o que queirades, sempre que sexan da mesma forma, tamaño e peso. Incluso podedes facelo sen ningún material. E por último precisaremos dúas cadeiras. Para quentar, só precisaremos unha cadeira. Como veredes, eu vou usar estas dúas para que en algún exercicio me besades de fronte ou me besades de perfil. Pero para a segunda parte da sesión sí que precisaremos as dúas cadeiras, aquela que está pegada á parede e esta que colocaremos en fronte. Como vedes, teño os pesos, a toalla e a auga na mesma zona para que todo me quede cerca. Tede cuidado coas cadeiras para que non se deslice nin se volven cando as usemos. Por eso, as temos pegadas na parede. Na cadeira me sento no borde, os nocellos debaixo dos eonllos, os eonllos en liña coas cadeiras e a cadeira debaixo dos ombreiros. Os ombreiros caídos cara ao chan. Zona pélvica, glúteos e abdomen en tensión, apretados, e movemos a parte do corpo que nos toque. Brazos, pernas, tronco. Si estamos incómodos e o precisamos, nos apoyamos no respaldo, mantendo a mesma postura. Como non temos a nadie que nos corrisa, tede cuidado ao facer os exercicios. Preparade o vosso espazo de traballo e vamos quentar. Usaremos o mesmo quentamento do vídeo anterior de mobilidade reducida, con algún matiz. Se lembramos, comezábamos quentando polo pescozo, colocamos o corpo na postura correcta, preparados, 3, 2, 1, movemos a cabeza abaixo e arriba. Vale, rotamos a un lado y al otro. Vale, inclinámosla a un lado y a otro. Vale, levamos lo que hizo o peito e balanceamos de un ombreiro ao outro. O queixo vai rozando polo peito. Vale, elevamos os ombreiros e os baixamos. Arriba e abaixo. Vale, levámonos atrás e adiante, e ao mesmo tempo sacamos o peito e o metemos dentro.
fora e dentro. Vale, camiñamos no sitio, levantamos os talóns do chan, mantemos a punta do pé en contacto co chan e movemos os brazos adiante e atrás coa perna contraria. Vale, corremos no sitio, despegamos un pouquiño o pelo chan, movemos os brazos adiante e atrás, cos cóbados en 90 grados. Vale, movemos os brazos adiante, os dous ao mesmo tempo. Atrás. Vale, abrimos las pernas a un lado y a otro y acompañamos el movimiento con brazos. Vale, tocamos co talón adiante, estiramos ese xeonllo e tocamos coa man o xeonllo da mesma perna. Man dereita coa perna dereita, man esquerda coa perna esquerda. Vale, volvemos levar os brazos adiante, primeiro un e despois o outro, alternativamente. Atrás. Vale, levamos a perna ao peito e ao mesmo tempo tocamos o xeonllo coa man contraria. Vale, podemos correr no sitio, despegamos el pelo chan un poquinho, movemos los brazos adiante e atrás. Un poquinho máis rápido, estamos rematando esas pernas, esos brazos. Vale, ata aquí o quentamento, se o precisamos bebemos, nos secamos o suor e continuamos. Hoxe levaremos o control do tempo dende o reloxo. Temos as dúas cadeiras enfrontadas para os primeiros exercicios, as botellas as colocamos aquí mentras non nos fagan falta, para que non nos molesten,
Non esquecer manter unha postura correcta, como marcamos ao principio. No primeiro exercicio traballamos cos brazos a través dunhas flexións. Para elo, abrimos un pouco as pernas, apoiamos as mans no asento da cadeira e flexionamos os cóbados aproximando a nariz co asento. Estiramos, os cóbados nunca van ao peito, sempre van aos laterais. Preparados, 3, 2, 1, traballo. Se estamos máis cómodos, podemos dar a volta á cadeira e traballamos no respaldo. Últimas. Descanso. Descansamos 30 segundos. Mentres nos vamos colocando para o seguinte. Traballamos coas pernas, levantándome e sentándome. Pero só vamos usar unha perna. A outra a temos despegada do chan. Podemos apoiarnos e axudarnos do respaldo, pero que traballa é a perna, non os brazos. Traballa a perna para levantarnos e baixar. Preparados, 3, 2, 1, traballo. Cando avise, cambiamos de perna sen descansar. Cada un sube ata onde poida, un poquinho, ou máis, ou ata arriba. Últimas. Cambiamos. Preparados. 3, 2, 1, traballo. Me levanto. Me sento. Se non me fío da cadeira, podo pedir a un familiar que me axude sentándose e facendo de contrapeso para que non se mova. Continuamos traballando con esa perna. Últimas. Descanso. Colocamos el corpo, esa postura. Collemos a botella con as dúas mans e tocamos a pata da cadeira por un lado e polo outro, intentando aproximarnos ao chan. Preparados, 3, 2, 1, traballo. Cada un baixa ata onde poida. Últimas. Descanso. Damos a volta a cadeira. Apoiamos o antebrazo no asento. Estiramos o brazo cara ao chan, ao mesmo tempo que flexionamos o cóbado, o elevamos ao teito. Sube e baixa. Preparados, 3, 2, 1, traballamos. Cando avise, cambiamos de brazo sen descansar. Mantemos esa zona pélvica, el glúteo, ese abdomen en tensión, apretado. Últimas.
Cambiamos de brazo. Preparados. 3, 2, 1. Traballo. Si nos sentimos máis cómodos, podemos traballar como antes, no respaldo da cadeira. Apoyamos o antebrazo, apoyamos la cabeza e traballamos. Subo botella e baixo. Últimas. Descanso. Deixamos la botella. Damos a volta a cadeira. Abrimos las pernas, estirámolas e vamos tocar a cadeira o respaldo por un lado, co pé e por outro. Toco, baixo, toco, baixo. Preparados. 3, 2, 1, traballo. Non arqueamos esa zona lumbar e movemos as pernas. Últimas. Descanso. Apoyamos unha vez máis no asento da cadeira. Vamos a botar o tronco e ao mesmo tempo elevamos a man ao teito. Por un lado e por o outro. Preparados. 3, 2, 1, traballo. Si queremos máis peso, podemos usar as botellas. Últimas. Descanso. Como non vamos precisar máis esta cadeira, me vou colocar de fronte para que me vexades mellor. Mantemos esa postura do principio. Colocamos as botellas á altura dos ombreiros. Subimos e baixamos. Preparados. 3, 2, 1, traballo. Últimas. Descanso. Echamos las botellas. Estiramos unha perna. Separamos un poquinho do chan. E vamos a dibuixar pequenos círculos. Sen tocar o chan. Cando avise, cambiamos de pernas sen descansar. Preparados. 3, 2, 1, traballamos. Cambiamos de sentido, con la misma perna. Últimas.
Cambiamos. Preparados. 3, 2, 1. Traballo. Cambiamos o sentido. Últimas. Descanso. Juntamos os pés, juntamos os ollos e vamos levar as pernas ao peito. Subo e baixo. Subo e baixo. Intento non tocar no chan. Mantemos esta zona, a zona lumbar. Non arqueamos a lumbar. Que non nos molesten as costas. Preparados. 3, 2, 1. Traballo. Subo e baixo. Apretas o abdomen, apretas os glúteos, esa zona pélvica. Intento non tocar no chan. Se non aguanto máis, toco un segundo e volvo a traballar. Últimas. Descanso. Collemos unha vez máis as botellas. Vamos a separar os brazos ata a altura dos ombreiros e ao baixar tocamos unha vez nos xeonllos e outra vez nas patas da cadeira. Subo xeonllos, subo pata da cadeira. Preparados. 3, 2, 1. Traballo. Subo, cadeira, subo, xeonllos. Últimas. Descanso. Cruzamos unha perna por encima da outra. Apoyámonos arriba dos xeonllos. Apretamos contra o chan e ao mesmo tempo levantamos o talón. Empuxamos contra o chan cos brazos e levantamos o talón. Se non son capaz de cruzar a perna, me apoio aquí nos xeonllos e traballo. Preparado. 3, 2, 1. Traballamos. Empuxamos cara ao chan con brazos. Empuxo cara arriba co talón. Como dixen, se non son capaz, me apoio aquí nos xeonllos, empuxo e cos talóns arriba. Cando avise, cambiamos de perna e comezamos traballando con unha. Últimas. Cambiamos. Preparados. 3, 2, 1. Traballo. Como dixen, se non son capaz, coas pernas abertas, e se non son capaces de a espalda aquí baixa, apoyamos as botellas e levanto, empuxo coas botellas e levanto os talóns. Últimas. Descanso. Rematamos. Aproveitamos para beber e limpar o suor. E como sempre, se nos topamos fortes que o estamos,
Repetimos todo esto una segunda vez y al rematar estiramos. Apartamos las botellas. Para estirar solo precisamos unha cadeira. Eu usaría as dúas para que me besades nos dos perfiles. Utilizaremos exercicios do vídeo anterior que gravamos de movilidade reducida. Se lembramos, comenzábamos polos emergos. Estiramos unha perna, collemos a punta do pé e a levamos a tocar a parte anterior da perna. Preparados, 3, 2, 1, estiramos. Cando note unha molestia pola parte posterior, a manteño sen moverme. Podo usar unha man ou usar as dúas. Últimos segundos. Cambiamos de perna. Preparados. 3, 2, 1. Estiramos. Collo aire lentamente pola nariz e tamén lentamente o solto pola boca. Últimos segundos. Paramos para estirar a parte anterior da cosa. Colóquemo na metade da cadeira. Con esta man collemos o borde, con esta collemos o pé e levamos o xeonllo atrás. Mantemos o tronco dereito. Preparados. 3, 2, 1. Estiramos. Cando note unha molestia, a manteño sen moverme. Últimos segundos. Cambiamos de perna. Preparados. 3, 2, 1. Estiramos. Mantemos o corpo relaxado, menos a zona que estamos estirando. Últimos segundos. Paramos para estirar parte posterior da perna. Estiramos la perna, estiramos o xeonllo, inclinamos o corpo pouco a pouco adiante, intentando tocar coa nariz na perna. Preparados. 3, 2, 1. Estiro. Cando noto unha molestia, a manteño. Últimos segundos. Cambiamos de perna. Preparados. 3, 2, 1. Estiramos. Aproveitando que temos outra cadeira, se queremos estirar nunha altura, apoio a perna nela e estiro.
Últimos segundos. Paramos. Para estirar la parte interior, la perna, separamos los pies un puño, apoyamos las manos y hombros y los vamos a llevar cara atrás y cara al chan. Preparados, 3, 2, 1, estiramos. Impulso por los hombros, cara atrás y cara al chan. Inclinamos el cuerpo un poco adiante y mantemos una molestia por la zona interna, por la zona de las ingles. Últimos segundos. Paramos. Para estirar parte anterior del brazo y el peito, apoyamos la mano en la pared que tenemos detrás y rotamos el tronco en aquella dirección. Preparados, 3, 2, 1, estiramos. Mano en la pared, brazo estirado y rotamos el tronco en aquella dirección hasta que note una molestia. Últimos segundos. Cambiamos de brazo. Preparados. 3, 2, 1. Estiramos. Apoyo la mano. Brazo estirado. Y rotamos el tronco en aquella dirección. Últimos segundos. Paramos. Para estirar zona lateral del pescozo, ata o ombreiro, levamos los brazos por detrás das costas, collemos o borde da cadeira, coa outra man collemos a cabeza e levamos a orella ao ombreiro. Preparados, 3, 2, 1, estiramos. Cuando notemos una molestia, la mantemos. Últimos segundos. Cambiamos de lado. Preparados. 3, 2, 1. Estiramos. Últimos segundos. Paramos para estirar o tronco, as costas, as vértebras. Entrecruzamos os dedos. Levamos as mans cara adiante e ao mesmo tempo abdomen e peito cara adentro, zona lumbar e zona dorsal cara atrás. Preparados. 3, 2, 1. Estiramos. Más cara adiante, metemos la cabeza entre los brazos y llevamos el tronco cara atrás.
Últimos segundos. Paramos. Collemos o borde do respaldo e intentamos untar os ombreiros por detrás ao mesmo tempo que sacamos o peito cara adiante e metemos a zona dorsal cara dentro. Preparados? 3, 2, 1, estiramos. Sacamos o peito, juntamos os ombreiros por detrás e metemos a zona dorsal cara dentro. Tamén podemos sentarnos no lateral da cadeira, entrecruzar os dedos e elevar os brazos ao teito. Últimos segundos. Paramos. Entrecruzamos os dedos unha última vez e vamos a estirarnos ao teito. Levamos as mans arriba, estiramos os cómodos, os ombreiros, as vértebras, empuxo, colle o aire e soltamos. Repetimos unha vez máis, entrecruzo os dedos, empuxo de todas as articulacións cara ao teito, empuxo, tocamos cos dedos no teito, collo o aire e soltamos. Ata aquí todo. Aproveitade agora que podemos sair para complementar este traballo, por exemplo, con paseos. Pronto nos vemos nas aulas, cumpridas normas, sede prudentes e móvete moito.